E mentres os prezos do marisco e o peixe baixan de maneira xeralizada, o sector da carne resístese máis. Tras a última suba en Nadal, estes prezos non se volveron a modificar. O Nadal tamén se nota nas carnicerías do Barbanza, onde a demanda sobe durante estas datas. A pesar das subas xeralizadas, a boa noticia para os consumidores é que a maioría dos produtos máis tradicionais mantéñense ao mesmo prezo que semanas atrás, mantendo o acceso a carnes típicas para as ceas de fin de ano. Pois os precios, a verdade, que se mantuveron respecto ao Nadal, a semana pasada estuveron ao mesmo precio. Produtos como o cordeiro e o galo caseiro non subiron, mantendo así a estabilidade nos prezos para os compradores. Nós vendemos cordeiro de Segovia certificado, cordeiro lechal de entre 8 e 10 kilos, pero bueno, pesaban todos sobre 8 kilos e medio, andanos 24,50, é o mesmo precio, xa che digo, que tivemos no Nadal. Despois temos o galo casero, que tamén é un dos produtos máis demandados esta época, que sigue o mesmo precio da semana pasada, 11,95. E digo máis, do ano pasado, xa o ano pasado vendémolos ao mesmo precio. A estabilidade non se aplica a todos os produtos. Algunhas pezas, como a carrillera de porco, rexistraron unha lixeira suba nas últimas semanas, aínda que a demanda segue alta. Que non se subeu, así como, por exemplo, a carrillera de porco sí que tuvo un incremento nos últimos meses ao mellor de 1,50 € ou así, é a subida que tuvemos para esta Navidad. Pero son dos produtos máis demandados, por así decirlo, ao igual que a carne de ternera, que xa comentamos en varias ocasións que foi subindo, ora mantúvose ao precio de fai 3 semanas, pero bueno. Entre os produtos máis populares para as ceas de Nadal e fin de ano destacan a carne de tenreiro estofado e o cordeiro ao galo, así como a carrillera de porco, ideais para receitas tradicionais que se preparan con antelación. Para fin de ano, quizás carne de ternera estofada, eso é un clásico, a verdade que non falla, un xarrete, unha llana, unha espaldilla, unha ajulla mismo ao forno, esos son carnes que che quedan exquisitas e que podes ter feitas previamente, quéntalo no momento para servir, sabes, é unha cousa que se presta moito para eso. Despois tamén o cordeiro, ao galo, xa che digo, esas cousas, a carrillera de porco que está, bueno, é un boom. A pesar deste mantemento, os consumidores son conscientes das subas xeralizadas. A carne, pois sí, o mismo, cada ano sube, evidentemente, o que pasa é que parece ser que está un pouquiño estirada este ano. Cara, tamén carísimo, bueno, corder, todo, está todo moi subido de precio. E as opinións respecto a se chegarán a baixar os prezos son distintas entre o sector e a veciñanza. Eu creo que se van manter, a ver que pasa co tema do porco, igual baixa un pouquiño co tema da peste porcina, que bueno, que de momento aquí non chegou, entonces aquí a nós o granxeiro segue non lo vendendo como sempre, sabes? Entonces, bueno, dependemos un pouquiño deso, pero eu penso que os precios vanse manter. Esperemos que a ternera non volva a subir, pero non podemos decir nada. Ai, non creo, eso sí que non o creo, ojalá, pero tal como está todo, non creo. Agora só queda por ver como quedarán os diversos sectores tras a tempada navideña.